defensa das liberdades que fixo o seu avó, que non era certo, que morrera dunha parada cardíaca ao salir do penal de non sei onde, e que quedou demostrado que talas, ou que por pertencer a un sindicato, por estar nun partido político, por estar en tal, as emocións de algúns netos e de algúns fillos eran tales que o poñían por escrito e mandaban, agora que nadie escribe, que todo é correo electrónico, pois non, tiñan o valor de facer unha carta, o cal demostraba a intimidade, o valor profundo no sentimento destas persoas de agradecemento non ao Ministerio de Justicia, senón á democracia española, que é de que se trataba. A democracia, por defender aqueles valores por os que os seus tiñan morto. Ou ao menos que dixera que non era ningún criminal, que non era un traidor, que non había sido un ladrón, que fora. Solo con eso lles bastaba. E esa era unha das finalidades que perseguía a lei. Pois ben, este procedimento a unha gran parte do movimento da memoria, porque era moi amplio, non era só político, había asociacións de recuperación da memoria, investigadores, etc. Non chegamos a explicar. Non pretendía convencer, pero senón que víramos porqués. Porque esta lei da memoria non podía ter un sistema, claro, tiñamos o problema da Comisión da Verdade en Argentina, casi un paralelo tamén, e con o noso modelo non podía ser ese modelo, que os anos pasados eran distintos, que as circunstancias eran distintas, e que, por lo tanto, tiñamos que traballar con outra visión a hora de operar sobre esta lei. O pacto, para que Iniciativa per Cataluña nos apoyase, é ben divertido, porque resultou xa dun café longo con Jimeno Villarejo, co fiscal, discutindo sobre todas estas cousas, moito máis complexidade, donde me di, bueno, acepto que me estás explicando, pero a cambio eu quero que quede claro que todas estas leyes do franquismo están derogadas. E eu lle dixe, home, sabes tamén como a mí que están derogadas pola Constitución, disposición derogatoria, todo o que se opone a esta lei, pois non hai acordo. Chocos, rompemos, a cada noitiña, chameme e le dixe, oye, vamos a poñer a disposición derogatoria esa na lei, pero non sobra, está, se queda máis tranquilo, poñemos, eu só non se pon a añadir diante de, en consonancia ou en coherencia co que dispón a Constitución, declaramos ademais agora aquí, por se alguén non o sabe, que a lei de orden público, a lei de los encargos, todo isto está derogado. Vale, conta con noso apoio. Solventado un dos problemas máis complicados que teñemos desa lei. Teño por aquí o texto desa disposición, pois xa queremos ver, pero é unha retaíla, insisto, de leis na época da orden público, lei de peligrosos, tal, retaíla, é a única disposición derogatoria que ten a lei e é unha das disposicións derogatorias máis absurdas que teño axudado a redactar nesta vida, pero a min solventou o problema e o goberno naquele momento tamén. Todo iba, superado este escollo, todo iba bastante ben. O da retirada das cousas, as subvencións, as indemnizacións, cada un poñía, cada grupo parlamentario, algún referente que está oculto baixo esas datas que se ve, que si os sindicalistas muertos na última manifestación, que no País Vasco, entonces había que axustar as datas para incluílos. En fin, cada grupo foi poñendo un pouco aquelas cousas que eran relevantes e as pezas iban encaixando. E pouco a pouco, para non alargarme, un bo día, como ocurre con todo, chegamos ao acordo final. E, bueno, pues ahora que xa estamos de acordo, que estamos aquí, ahora xa o podemos escenificar no Parlamento. Porque, evidentemente, todo isto que conto faise en ámbitos discretos. Ben, e, ao rematar, Josu Ercoreca, que entón era portavoz do PNU, en relación co artigo 16, onde está el Valle de Congaburus, o do Escorial, que tiña un redactado moi determinado e específico sobre o que tiña o mandato de que non o tocaran a min modelo, directamente desde altas instancias superiores a min, neste caso, da vicepresidente do goberno, deron un texto, isto ten que ser que non o toque a regulación do valle, aí, outros temas, claro, era un toxicólogo do debate, recordaredes, entre ese, o arquivo de Chagas de Salamanca, que a mitad de nós, xa os historiadores, non sabíamos que existía, pero a partir de que saliron os papeles, toda España sabía que había un arquivo de Chagas de Salamanca e que además se había roubado os seus papeles da acta do Concello, da acta do País Vasco do Goberno, da acta da Generalitat, entonces, en fin, todas estas cousas
todos falábamos de todo isto, aparte das cosas que aparecían, dos datos, etc. Ben, pois nese momento final, para esta norma, tiñamos un redactado especial que viña a decir o que está hoxe na lei, por certo, que o Valle del Escorial terá a regulación propia de los lugares de culto y establecimientos religiosos. Cuelga muros. ¿Vale? Esto es lo que pone. Y yo salí, yo soy coleca diciendo, hombre, Fran, no podemos quitarlo de culto, porque está Franco aquí, coño, parece que vamos a hacer culto allí. E dixen, coño, yo vamos a hacer así. Poñamos lugar religioso, e quitamos o de culto, listo, por isto que non sexa, ala, xa temos lei, perfecto. Marchei para casa, me valía de carteira de golpe, despois do traballo, e aí, a 1:30 da mañá, sona, aquí non hai un teléfono rojo como en Estados Unidos, pero hai o azul. E a máis azul, que é unha línea de seguridade, sona de noite, collo, era a vicepresidenta do goberno, e dixo, cambiaste algo no artigo de cambiei nada, dorme está ali pechada, mañana se che conto, no, cambiaste algo. Pois sí, mirei as miñas notas, quitei de culto, hai que volver a poñer de culto, inmediatamente. Teño os teléfonos ardentes. Pois vai a papelón, a ver como lle explico mañá a esta xente, que onde puxemos isto, vamos a quitar, vamos a reabrir a lei. Non hai nada peor no Parlamento, aquí hai deputados, que reabrir pactos cerrados, e isto supón, por tanto, un risco inmenso. E, collendo o día seguinte, empecé por Josu Ercoreca. Chamé, ele non estaba en Madrid, chamé, oye, Josu, teño un problema, puxemos isto. No, yo también lo veo bien, porque me han llamado los jesuitas, ya que yo estoy contento. Está bien poner culto. Xa está, chamei acto seguido a Converxencia de Unión, neste caso que llevaba Jordi Janet, que era o que estaba de Unión. Eu expliquei o problema e tal. No, nos llamaron a Durán, Monserrat, y había que poner lugar de culto y tal, no tenemos ningún problema. Esquerra Republicana dixo que non de ningún modo, e de feito non apoyou. Estas cosas por ese cambio, vale? E quedábame, para mí, unha peza fundamental, que era a Iniciativa per Catalunya els Verds, porque sin eles, Izquierda Unida, aquí xa temblaba. En vez de chamar, esperei a que viñera, que era Joan Herrera, poder falar con él, sentarme e tal, e iba polo pasillo buscar, xa me digo, Fran, quero falar contigo aquí. Que pasa tal? Que mira, tú sabes que en París los benedictinos tienen una orden más progresista que en España. No es así, hombre, y tal. Que mira, nos han llamado porque no sé quién, y era bueno poner aquello de lugar de culto, ¿no? E así está na lei. Por lo tanto, eu non veo nas reglas con a medallas. Todas as leis, alguén se moveu ben desde o abado de Cuelgamuros, o abado, vale, para poder conseguir este tipo de pequeñas cousas que non tiene. Si consigo o benedictino, sin saber moi ben por qué, a diferencia entre lugar de culto, non o sei, pero non se podía tocar, nem sei por que razóns se tiña pactado. Bueno, son algunhas das anécdotas que están na intrahistoria da lei, e despois dela, de remato xa, de verdade, despois dela había que executar. E eu quero dar algúns dos datos, porque mellor ás veces está. Fixose en primeiro lugar o protocolo para poder, que é un protocolo multidisciplinar, con equipos forenses, con historiadores tamén, e con técnico e con xuristas, para ver como intervir nas cosas, poñer orden en todo aquello, que non había. Comecéis a facer o mapa de fosas de España, que está publicado na página web, e é unha pena que se ese sitio do Ministerio de Xustiza que vos invito a ver, non se tocou de que deixamos, iso é certo, pero que é verdadeiramente impresionante. Nese mapa, se podes entrar, non se ve, non sei se se pode ver. É impresionante porque empeza en pequeno a maiores e se ve toda España chea de cosas. Nese mapa, ademais, están o nome das persoas que ali están identificadas e permitiu a algúns familiares saber onde está enterrado algún parente. Por lo tanto, si fui un instrumento útil, gracias sobre todo aos equipos de investigadores e historiadores que colaboraron. É certo que isto había que facelo a través das comunidades autónomas, e houve algunhas moi activas, Andalucía, Extremadura, Cataluña, e houve outras, Madrid, desgraciadamente Galicia, que ainda estamos agardando a que, ao menos de maneira directa, non os equipos de investigación, as informacións que tiñan,
senón que como tal Xunta de Galicia enviase a parte que tiña que ter para completar ese mapa. Pero insisto, moita xente pudo ver e pudo comprobar, ao menos, como estábamos, que tiñamos localizado, non sei se agora se verá, mirar as cosas en España. E o peor é que a xente non o coñece, e é un instrumento utilísimo. O azul é o Valle dos Caídos, porque hai 30 e tantas mil persoas. Por certo, moitas delas, ainda que hai un relatorio documental de identificación, non coincide. Amplía. Sí, podedes pichar en cada unha. Unhas son as que están localizadas según os colores, pero non están investigadas, e outras son as que están xa documentadas, abertas e identificadas. Solo ese anaco de parte de España de eso que hai. Están xeolocalizadas, por tanto podese ir, están identificadas, e se pinchamos en cada unha desas bandeiras, pois nos conta que persoas están identificadas, que están ali, e que habrá que trasladar os restos, en fin, todas estas cousas que se saben. Unha información difícil. No caso do Valle dos Caídos temos persoas que chegaron a visitar o Valle dos Caídos e descubriron que estaban enterradas ali, estando vivas, por suposto. E, bueno, fixemos correccións con documentacións, porque claro, a información era que era trasladando un montón de cadáveres de toda España para un sitio, a caixas de cartón, máis que de madeira, que non era tal, varias persoas metidas na mesma caixa, 6 ou 7, pasou o tempo e ora como identificas quen é quen en todo iso. Daí a dificultade de tocar esos restos, porque se fixo con procesos que, ainda que poñas aí equipos forenses, é igual, porque está todo misturado dentro desos caixóns e, por tanto, non hai identificacións individuais, a pesar de que as familias pensaban en moitos casos que sí. Outra das cousas que fixemos, ademais deste mapa, que insisto, que se pincha nele, pois podedes ver as persoas que podan dentro, na fosa, a información de cada unha delas, etc. Foi establecer tamén certas normas para a retirada, digamos, de símbolos do franquismo, da dictadura, vinculados tamén aos primeiros momentos da guerra, que había nas cidades, pero esa decisión é unha decisión de cada concello, non é, o Estado non ten competencias para tomar ese tipo de decisións, si o fixo nos espazos de responsabilidade da Administración Xeral do Estado, pero os que son das comunidades autónomas ou dos concellos, como non se poden invadir competencias, pois o fai cada un deles. Máis cousas que se fixeron no desenvolvemento desta lei, pois foron, por exemplo, máis de 2.600 expedientes de reconhecimento individual. Eu tive a oportunidade, bueno, este Galicia, casi nada. Este é o noso. Aí é o noso. Porque aquí era cementerio neste foso. Claro. Pois, insisto, nesta información, pois, eu tive a oportunidade de darlle este reconhecemento, este documento, pois a filla de compais, a neta de compais en México, a familia de Miguel Hernández, que é un factor moi simbólico. Estou poñendo exemplos do importante que é o final deste tipo de cousas. Bueno, de Moncho Reboiras, por exemplo, tamén ten este reconhecemento a familia de Moncho Reboiras, por dicir alguén moito máis actual, moito máis próximo, con moita máis dificultade, ou mellor, por parte de algúns sectores, pero o expediente acreditaba o que acreditaba, e certas falsedades, certas non claras falsedades, no expediente provincial, e a verdade que se debía contar, e, por lo tanto, non tivemos reparo en recoñecer que había sido injustamente perseguido e xulgado, o seu caso injustamente tratado. Por lo tanto, si tivo nos primeiros momentos algunhas medidas importantes. E o máis importante é que estábamos a conseguir que moitas persoas reencontrasen consigo mesmos e ca súa familia neste intento de recuperación da memoria. Ten imperfeccións esta lei? Sí. Eu sempre lamentarei, por exemplo, que non se nos ocurrera, porque despois tive un problema encima da mesa, anular os títulos nobiliarios dados por Franco. Non se nos ocurriu a ningún que estábamos a ler. A ninguén. Nadie pensou eso. Nadie pensou eso. Por exemplo, e dicir, non, estes títulos son ilegítimos, a partir de ahora non hai sucesión unitransitiva nos títulos. Tivemos que rectificar a lei estando no goberno para cambiar, como sabedes, o reconhecimento da nacionalidade dos netos, porque había un problema de que se os netos o eran dos avós, por decirlo así,
Si a tiñan, pero si eran abosas que habían perdido a nacionalidade española, entonces non había posibilidade legal de recuperarlo, e con un proxecto de lei de modificación posterior, a través de unha iniciativa presentada no Senado, aprobouse tamén esa modificación. É dicir, e concluir, tiñamos establecido un primeiro marco, non máis que eso, non perfecto, sen dúbida, pero un primeiro marco para facer a partir de aí políticas públicas imaginativas, diversas, de recuperación da memoria. Eu lembro agora, cando estaba preparando esta conferencia, as dificultades que tiñamos e as cousas que escoitábamos, parecía que éramos moi conservadores e que non facíamos todo o que tiñamos que facer, e as críticas desde os partidos máis a esquerda, das asociacións, dos sectores sensibilitables da memoria. Por certo, había unha línea de subvencións ás asociacións de 12 millóns de euros anuales. Hoxe todo eso non existe. Que eu sepa. Non é que non haxa 12 millóns de subvencións, é que non hai medio millón de subvencións para a memoria. Do tema, salvo os colectivos de sempre, volven a estar prácticamente no olvido. E eu veces me pregunto, onde estaban todos aqueles que tanto criticaban esa lei, onde se atopan? Esa é a pregunta que sinceramente falo agora para reflexar. Moitas grazas e quedo a vossa parte. Bueno, hai seguramente preguntas e é o turno delas. Entón, se a xente vai reclamando do que falar, pero vai reclamando, solo dúas, moitas, pero solo dúas. Unha, porque todo corre se estuvo ben no tempo. A cuestión dos nenos que ven despois non está regulada na lei, había indicios, había cosas publicadas, ou é un produto de todo o que recupera o debate da lei. Esa é unha. E a outra, un asunto que é moi debatido e que estuvo aquí o Pablo de Grey, relator da ONU, discutíamos esta cuestión con ele respecto do protocolo en relación coas fosas, e un pouco ele coincidía, e nós tamén, de alguma forma, que eso non quedara demasiado ben resolto, xustamente porque Deus insistiramos en outras cousas, faltaban aí dous elementos que me parecían importantes. Un era, digamos, rematar coa privatización, era unha actividade privada, coa privatización da actividade forense, da extracción dos cadáveres. E outro era, por que nese protocolo, ou en que medida, que non recordo o que decía a norma, porque era o regular das comunidades autónomas, actuaba ou non actuaba o xuiz. É dicir, se o xuiz tiña que decir algo cando aparecía o cadáver, que todo o mundo sabía o que era. Estas das cousas, sobre todo a cuestión da, digamos, a sensación, de que foi un asunto que se fixo privadamente desde o minuto 1. A xente empezou a retirar os cadáveres desde que apareceron nas cunetas en 1936 e hoxe, de alguma forma, e a pesar de todo, parece que eso sigue sendo unha situación un tanto, non diría normal, pero sí non normalizada a pesar da lei. A tua opinión sobre isto, a tua reflexión sobre isto. Sí. A primeira nace despois, como consecuencia. Despois, exactamente. Sí. É un momento posterior, empezan a salir certos casos de nenos que os daban por mortos, pero que consideraban que estaban secuestrados, de falsificación de datos nos registros de datas de nacemento, e efectivamente a partir de aí se tira, as familias empezan a investigar, a mirar, a facer provas de ADN e ver que por tanto eran irmáns. Perdona, no informe non hai informe que fai... No, no informe non hai ningún, o único que sería que hai que abrir, e iso foi a posibilidade o registro civil a todo isto. E entón, ao facelo, pois é cando poden empezar a contrastar datos e como consecuencia destes datos comprueban que hai referencias que son incompletas, certificados de nacimiento ou sobre todo de defunción de nenos que son falsos, que non están firmados por tal, e empezan as investigacións posteriores. Nombráramos un fiscal especial para isto e non sei agora a secuencia. En canto ao segundo, que é ben interesante. Primeiro, co tema das fosas, había moitísimas persoas que unha vez identificadas pedían que non se lles tocara, que non querían que tocaran aquel sitio, que o que querían era que marcasen un sitio, pero que non se tocara nada, nin revolveran nada, que xa bastante desgusto, desgraza tiña
afliximento ou pesar por aquel, mentras que había outros que querían era abrir. Por tanto, había un problema de que fosas, que decidimos por maioría, pode ser, non vamos a saber agora. Entón, o criterio era moi complicado. Claro, iso o que permitía as asociacións privadas era facer unha xestión moito menos incisiva que facelo directamente en unha administración. Que dá a sensación que fala forte. Se non quero que, non, me vou levantar esta fosa. Sin embargo, as asociacións teñen procesos de negociación privadas que permitían xestionar eso moito máis habilmente que se o faz desde a línea ou veíamos que tiñan resultados. É dicir, as asociacións había particulares que non lles deixaban acceder, pero unha vez que se deixaban acceder, normalmente as vítimas non tiñan problema. Por qué? Porque facían unha tarefa, digamos, de trato psicolóxico, con familiares, de achegamento, de tal, moito mellor que probablemente a que podía facer unha unidade do Ministerio de Fomento, como excavadora e tal, vamos a levantar e tres do Ministerio de Sanidade. Esta era unha das preguntas. A segunda tiña que ver cas competencias, efectivamente. O Estado non ten competencias en prácticamente nada disso. Nin as ten sobre urbanismo, nin as ten sobre sanidade no territorio, digo, estes efectos da comunidade, outras son competencias judiciais, por lo tanto era moi difícil de artellar. E de aí que se acudira a fórmula de protocolo e non un real decreto. Un pouco unha guía para que, ora, toda a multiplicidade de organismos implicados, que son moitos, en moitísimos casos, a veces empresas, a veces tal, pero non falamos dos traballadores esclavos, que tamén a lei os trata, en fin, de moitas cuestións que hai que ir tocando, e todo iso que facía era unha especie de guía de traballo, máis que unha norma que quixese agotar todos os supuestos, entre outras razóns porque había tantos que tampouco podías imaginar moi ben todas as posibilidades. Esas son as dúas respostas que vou dar, e son conscientes precisamente deses inconvenientes que ten un protocolo que non hai. E a outra cuestión, por que non a actuación do xuiz unha vez que sabe unha fosa? Porque había, isto tamén foi cuestionado, había que considera que o xuiz non ten que intervir para ben moito tempo, porque iso non é, digamos, a historia máis que presente, por decirlo de algún xeito, e, sin embargo, había parte do Poder Social que di, non, isto é a aparición dos restos do cadáver, por tanto, ten que haber unha autorización xudicial. Como a jurisprudencia era contradictoria, o único que podes facer nestes casos é deixalo en manos da propia justicia. E, por lo tanto, en cada cosa se pide, se o xuez considera que non é necesario, non é necesario, se considera que sí, xa o fará. Porque, claro, temos tantos criterios a veces como os xuices hai país. E entón, se ti regulas unha sola, e dis, non, ten que ser obligación de todos os xuices e tal, xa tivemos unha huelga de xuices e ademais se poñemos a primeira da historia de España, xa ademais se poñemos nesto, pois o mellor tocábamos, e sobre todo, porque era un proxecto. Esta lei foi feita para abrir portas, e para pouco a pouco, o que era un protocolo convertido en decreto, o que era unha norma de ver como íbamos, dar o seguinte paso. Que ocorre? Cando cortas as políticas públicas de apoio, sobre todo financeiras, e non hai recursos, pois non tes experiencia para ir. A xente se acostuma, o que parece extraño volvese normal, e unha vez que se volve normal, a normalidade se a pode regular. Pero que todavía hai un impacto, digamos, en moitos lugares. Non ven aquí a parede do cementerio, nada tal. Sabe, vamos ver como vai. Esa era a nosa sensación. Todo máis mentras levantan as manos. Pero ti que comparas constantemente digamos, o régimen jurídico noso co alemán e co norteamericano, pero nos Estados Unidos se aparece un cadáver nunha fosa de 1920, non hai problema de interpretación jurisprudencial. Está claro que ten que actuar o xuiz. Sí. Aquí o problema que temos é que temos un relato sobre por que ese cadáver está aí. Xusto. Pero ese relato interioriza o cada xuiz. Non sei se vos tengo que explicar, se ese é o problema. Non é un problema tanto da legalidade. Porque a lei deixa o xuiz. Claro, claro. Todo por deixar o xuiz. Claro, entón teníamos que tocar a lei orgánica, claro, do Poder Judicial. Entón, outro frente, non sei se vos tengo que explicar, outro frente. Pero era algo que, bueno, é un grado de... Sí, pero era as cousas que había que facer. Aquí xa hai bueno. Bueno, yo quería hacer dos preguntas. Una, retomando el tema del artículo 16, una cuestión interesantísima, y bueno, tengo en la cabeza las reflexiones del autor con respecto a este tema, y antes de centrarme en el artículo en sí, quisiera, si me
porque si la leemos pone la Fundación Gestora del Valle de los Caídos incluirá entre sus objetivos honrar y rehabilitar la memoria de todas las personas fallecidas a consecuencia de la guerra. Más abajo dice, fomentará las aspiraciones de reconciliación. Y claro, como comprenderás, si vamos al artículo primero, en el que se expone el objeto de la ley, habla de una reparación moral, ¿no? En cierto modo es totalmente contradictorio la estructura en la que se monta la ley, porque por una parte dice una cosa y por otra parte suelta esto. También me parece interesante en el propio artículo 16, en el punto segundo, habla de que en ningún lugar del recinto podrán llevarse a cabo actos de naturaleza política ni exaltadores de la guerra civil. Bueno, vamos a ver, hasta donde yo sé, el grupo Falange o otras especies similares, pues hacen actos. Bueno, desde esa ley No puedes. Bueno, quería aclarar ese punto. La segunda cuestión viene en torno al artículo 16, un poco aclarar de, bueno, ya se ha aludido en cierto modo por parte del Lourenço, la normativa, ¿qué tiene que decir? Normativa sobre patrimonio histórico. Y claro, eso me lleva, reflexionando también un poco respecto al caso alemán, de que, bueno, a veces se dice de un problema que hay en Auschwitz, de un cierto ocio de la memoria, cierto problema de banalización, ¿no? Y poner aquí normativa sobre el patrimonio, si esto abre una vía al problema de eso, de convertir algo trágico en algo meramente recreativo. Pues esas dos cuestiones. Pues perfecto. Intento contestar, pero na nosa opinión, polo menos non tiñamos idea de facer ninguna contradicción entre o artigo primeiro e esa disposición. Esa disposición pretende facer dúas cousas. Unha, manter, digamos, a parte religiosa do valle a un lado e poder facer un memorial, que no que se estou traballando é un proxecto no que traballei tamén, pero que dirixía Pepe Álvarez Junco, un conocido historiador, da memoria no resto de todo o espacio. A eso se refire a disposición. Por lo tanto, era para crear un memorial ao marxe do aspecto religioso, na outra parte, digamos, aproveitar os edificios que hai e os espazos que hai para facer unha memoria da guerra e para facer un memorial como teñen outros países e para que aquelo non fora o que todos sabemos que é cando chegamos ali ou escapamos ou procuramos unir, sinceramente, que é un valle dos horrores, non? Entón, para eso pretendía facer un memorial. Ese proxecto está feito. Ese proxecto tiña 16 millóns de euros para facer ese memorial. Incluso se encargaron diseños. Quitar toda a xente que está encargada dentro das criptas, porque moitos non tiñan por que estar baixo, digamos, ámbito religioso. Quitarlos dali. Negociouse coa familia de Franco, recordaredes que saliu nos medios, para ver se iba para Meirás. O sea, todo eso estaba pensado. De todo eso viñeron as eleccións. Non podo dicir máis, pero non había contradicción, había precisamente un inciso de cambio de transformación. Por eso se fai referencia á Fundación, porque a Fundación do Valle dos Caídos hasta ese momento só tiña, entre outras tarefas, pagar misas por Franco, por José Antonio, por os caídos e mártires da guerra cada certo tempo, tiña fondos para eso, e cousas desta natureza. E o que fixemos foi cambiar os estatutos sobre isto da Fundación para que podese convertirse, digamos, na xestora futura do memorial. Esa é a primeira das cuestións que están. E en canto á segunda, La cuestión del patrimonio, la normativa del patrimonio histórico. Aí hai un problema que se podría solventar no que lembro, porque esta parte levaba sobre todo o Ministerio de Cultura, me imagino, pero no que lembro, con algunhas propiedades e algúns bens que todavía non tiñamos claro si eran da Administración do Estado, realmente, si eran da Administración Taxi, si eran da Iglesia, da Ciudad da Iglesia, e por lo tanto había que reajustar para poder definir de que é cada cousa. De feito, a propiedade pública do Valle dos Caídos non está moi ben documentada. Que dio o registro?
Claro, non sabemos se é patrimonio do Estado, patrimonio nacional, non sabemos se o convenio que nos unía Franco fixo cos benedictinos e que Santa Sede, que é un convenio de Estado, ten eficacia xurídica sobre iso, e todo isto tiñamos que aclarar. Non o podíamos aclarar nun momento da lei, tiñamos que poñer unha pata legal para poder iniciar todo ese tipo. Iso é o que explica, non pretendía ninguna contradicción, sino facilitar políticas públicas posteriores, apropiar enganches na lei para poder facer outras cousas. Vale. Ali arriba hai unha pregunta. Hola. Bueno, si ya el tema de la memoria individual ya era como bastante complicado, quería saber si la ley había algún artículo que hablase sobre la reparación ya no a nivel individual, sino de sindicatos o partidos políticos como era la CNT, el Partido Comunista, que se le fue encantado pues, patrimonio inmobiliario a mansalva, que yo creo que sí estaba documentado que era suyo, y cómo se resolvió todo ese asunto, porque me parece recordar que por ejemplo, la CNT, después de darles la razón de que sí, de que se le había incautado el patrimonio, claro, no se les hizo entrega de ninguna indemnización, porque parece ser que no había legitimidad o responsabilidad directa de una persona quien, como vamos argumentando que sí, que tenía razón, pero que en este momento no había ninguna persona a la que darle la indemnización correspondiente. Isto é así porque en paralelo a tramitación da lei se tramitou un regulamento de recuperación de bens incautados a organizaciones sindicales e partidos políticos. As peticións eran a Carta dos Reis Magos. De repente, a sede en París que tiña o PNV valía centos de millóns de euros, a UGT que estaba atravesando por unha situación económica debido ao fallo das súas cooperativas e de algunhas outras e tal, o patrimonio perdido ascendía a outros tantos centos de millóns de euros, comisións, todos tiñan de repente algo. Unió tiña unha serie de locales que tiña alquilados, pero non era verdad porque parecían alquilados, pero eran propiedades, poñían así para que non represaliaran os donos das casas, e de repente había un montón de propiedades que non sabíamos que eran, porque estaban nas mulleres, pero eran propiedades. En fin, fixose esa norma, ese reglamento está aprobado, e eu creo que se moveron os que puderon acreditar nos termos dese reglamento que foi pactado, basicamente, entre outros, con este colectivo, con a CNT e con algún máis, que habían manifestado e exposto esa situación, pois ao redor de uns 100 e pico de millóns de euros de indemnizacións por bens incautados a partidos políticos de todo tipo. Incluso viñeron a reclamar algúns que xa non existían como partidos políticos, que era, que eu fui un último militante do partido tal. Moi ben, é que é que ven en nome do partido, pero se non hai partido. Bueno, hasta iso tivemos, o sea que hai un pouco de todo, pero a xestión en termos globais seguramente alguén se quedaron excluídos, non digo que non, por algún problema. O Estado son cartos públicos, non podes decir vonche devolver por algo que non é consistente, non podes recurrir, nada. Por lo tanto, ali onde se acreditaba que efectivamente iso era certo, si se fixe esa indemnización. Pregunta, por que non se puxo na lei? Porque estéticamente sería terrible ca oposición que tiñamos no outro lado. Explico. O único que non pedía nada por perdas incautadas durante a guerra e a dictadura era o partido principal da oposición. Co cual, se ti metes eso na lei, o discurso xa, sabes, están apañando sempre. Vale, non é outra cousa. Ricardo. Parabéns pola lei, parabéns polo nacional da Confederación. Mira, queria te preguntar, dentro do ámbito da relación e da comunicación co xente que demandaba e tal, tiveches algún tipo de contacto ca familia de Lorca, no sentido de todo este itinerario tan extraño, tan raro que non sei, pero podes incluso formular hipótesis de que notado o franquismo ou quizás antes negociasen coa familia a exhumación do cadáver de unha finca que de técnico, que si tens algún elemento, non? Por exemplo.
Sí, non teño ningún elemento novo, nin se existirou, porque eso levábase casi, digamos, como un suposto aparte, e o xestionaba moita Xunta de Andalucía, moi directamente, e aí se buscaba esa información, digamos que é un tema que tiña o seu propio peso específico, o máis que a lógica da lei. Pasou con algún outro, non? Como algún expresidente da República, incautación de bienes que xa había sentencias operando a devolución, pero o Estado non as había pagado. Era distinto. Negrín, pois quedaban cousas de Negrín sin abonar, pero eso xa estaba xulgado, é dicir, eran efectos, digamos, ad hoc, que se aproveitou o momento para tomar esas decisións, pero que non estaba na decisión nada. Pero non ten ningún tipo de información. Non ten, se a primeira, non, seguro que está moita máis vostede que é un particular suposto. Todos vivimos na intriga, e, bueno, así non ten. Y sabes que os dos colegas de Andalucía que sabían un pouco do asunto, cando empezaron a escalar, todos decían que Lorca non estaba. Bueno, é a distancia entre o que se supón, o que se cree, e tamén é un pouco unha metáfora dese pasado. Mais? Sí, vale. Agradeceme por a intervención, sin cartoume, eu son totalmente alleo ao mundo do dereito, son profesora de economía, e a mí o que me interesa é a valoración do dano socialmente intenso. Eu estaba mirando un pouco a lei, a verdade que me chamou a atención, porque entendo que, claro, que non se pode manter unha frente a esta indemnización masiva que con a lei podemos usar de mínimos non, pero ten que ser así, porque ten que ser realista e hai que poder frente, como decimos, pues, é o que hai, non? Pero a mí estou pensando que, como diría a introducción, bueno, se fala do dano moral, etc. Non tengo ninguna materia que tratar de recubrir ou compensar de determinada maneira o dano moral. Quero dicir, falarse de feridas físicas, de perda de liberdade, pero claro, isto foi muito máis intenso que iso. Foron falta de carga de oportunidade, foi roubar o futuro, foi cambiar de nome. Hai algo máis sobre como se explica a cuestión? E que eu creo que ese dano moral é de tal magnitude que é incuantificable. O sea, supera as posibilidades de economía. Si poderes cuantificarlo. Sí, é dicir, é que non habería ningún español na época da Guerra Civil, nadie, ninguén que non tivese, que non vivise a situación de inquedanza psicolóxica de tal que non tivera un fallecido, algo próximo, algo, é dicir, é imposible de cuantificar. A única reparación é a reparación sentimental, por decirlo así. Non éramos capaces de encontrar, nin sabemos que en outros lugares do mundo teñan encontrado, que podes reparar, pero non sabemos como podes, salvo o simbolismo. E se corre o risco, efectivamente, de facer turismo, a veces, ou de xenerar medos, como le pasa a algunas persoas en Israel, de tanto visitar cámaras de gas, de tanto ver imaxes e tal, non son quen de meterse nunha ducha. Na súa casa non hai duchas, pero non porque tal, sino, sinceramente, porque dende nenos ven tanto que ao final acaban tendo eles mesmos unha sensación de horror e terror no personal, non? Por lo tanto, tamén hai que saber medir ese tipo de escenarios. E forma, non só o que queríamos, por lo menos para empezar, é que formara parte esa recuperación de cada un no seu entorno, na súa familia, e que manifestase a súa vez, que contase a historia, que non tivera vergoña por contar o que fixo o seu avó, que se era falangista ou se outro era non sei que, porque hai que falar dos dous lados tamén, en todos os lados, que iso nos sacáramos de dentro, non? Con certa nacionalidade, e sobre todo que permitíramos os historiadores, que son os que se dedican a isto, os economistas, que fan a historia económica e tal, que digan as cousas podendo acudir as fontes, tendo máis capacidade de conocimiento e, por lo tanto, para nós como sociedade máis información. Un pouco esa era a recuperación que pretendíamos, saber máis de nós mesmos, do noso pasado, para evitar erros no futuro. Esa era un pouco. No, e é genial. Eu só me refería a esos casos ben documentados que existen, por exemplo, non pudeche ser mestre. E por que non pudeche ser mestre? Todas esas cuestións dos conocimientos que En eses casos, rehabilitaros. Se tiñas a oposición aprobada, dan mucha plaza. E hai persoas que ya deron... presentando 36 como Claro, que hubo promocións frustradas, que tamén tivemos... Sí. En materia de función pública, fixose moito, cando se podía, colectivos, corpos e tal, insisto, xa se fixo moito antes que a lei, a lei único que fai aí e tal, mellor ou peor, pero a democracia é certo, non somos a veces conscientes, desde Suárez, tal, nosotros nos fomos tomando medidas que iban a veces en lei de presupostos, amplías a pensión de tal, este colectivo, e este por qué?
os de tal quedaran excluídos ou tal, e iso é un traballo moi por un miúdo que se foi facendo e eu non era consciente, polo menos, de que iso se tiña pouquinho a pouco. O que pasa é que non se quería falar. Facíase, pero non se quería decir que era para compensar a guerra, non se decía, sabes? Era un problema de vergoña, casi colectiva, de falar destas cousas. De feito, algo que se me pedido que yo cultura galega puxo unha pista desta idea, que non é moi clara, e un traballo que dirixí sobre unhas cousas que se apreciaba que as medidas dese tipo, que despois empezan 2 días despois da coronación de Juan Carlos I. O sea, 2 días despois xa empeza a haber medidas nesta dirección, que xa antes de suar, pero, evidente, eran moi contradictorias porque non eran medidas administrativas, eran... Sí, pero quería decir primeiro que disfrutei moitísimo, bueno, non sei se... era sí. Disfrutei moitísimo da túa ponencia, primeiro por 2 cousas, particularmente pola capacidade para expresar o lobby eclesiástico ata onde pode chegar en cada momento. Son moi historiador da iglesia, ten moito pues sí, todo isto, pero sobre todo porque reconfortame que a política con mayúsculas. Escoitar o que dis e como dis. Eu coincido co que ti decías que un dos problemas foi o que tivo a lei foi a capacidade de explicar a xente. Pero considero que non é un problema da lei, é un problema que a mí preocupa moito actualmente, é dicir, a capacidade de ter un discurso que podas explicar racionalmente as cousas, non ter un discurso infantilizado para súbditos que están rodeados por ruido permanentemente. A miña pregunta é, a relación da lei, da xestión da lei, da súa tramitación, cos medios, de alguna maneira, víadevos representados por algún medio que defendía esa proposta ou levades paus por todos lados? Máis ben paus por todos lados, porque é lógico que este é un tema moi atractivo para os medios, e canto máis abrasivo do titular, máis tirado a externo. E recordado que se decía naqueles momentos, queren abrir España, ahora levantar o modo, e que eran buenísimos, eu repasei algúns dos titulares e eran terribles. Do meu concello salíamos alcaldes, non se quita a placa, vosotros ao contrario, xa tiraban sin lei por outro lado, é dicir que timos libros por todos os sitios, sabes? Ainda tivemos fai pouco na Coruña da estatua de Millán Astray, que ainda seguimos con cousas a pesar da lei e o debate sigue estando aí, pero claro, cando ti axitas un pouquinho e de repente hai silencio, pues moveste un pouco e non ocurre nada. Se houbera continuidade, que era do que se trataba, institucional, con normalidade, con independencia de quen goberne. É dicir, seguindo, dando un apoio aos que se dedican á memoria, aos historiadores, aos investigadores, ás asociacións, maior ou menor, que a crise, perfecto. Seguindo ca política de quitar, porque ainda están cheos as calles e as cousas de tal, de perfeccionar a lei, de suprimir a extradición dos títulos nobiliarios ou calquera outras montón de cousas, de volver ver como podemos corrixir ou mellorar algo da lei da amnistía ou non podemos. Eu creo que estas cousas hai que repensalas con valentía, cada cousa no seu momento, todo xunto non podemos, pero mellor, porque claro, hai algúns amnistiados que mellor casi foron de crímenes de guerra e deberíamos, pero para todo isto hai que ter un clima de racionalidade, e este é un tema tan pasional que é moi difícil gestionar eses procesos de racionalidade, no que estaríamos probablemente nun aula ou nun seminario universitario moi de acordo, pero nun foro de debate, nun parlamento, porque o que se trata non é de poñernos de acordo, senón de falar para os meus, e ti falarás para os teus, levantar, digamos, as pasións correspondentes, e os medios, queiran ou non, están no medio de sesión, e transmiten tamén esas cousas, non teñen por que creerche. E non só pretendemos tal, pero están los outros, non, queren prescribir a historia, ahora van a contarla de outra maneira, ahora non sei que, ahora tal, ahora nos van a decir, e pum, e salen, pois é moi difícil manter aí un equilibrio. Mais. Pois antes de acabar, só dinos... Sí, bueno, parabéns, sumo as parabéns anteriores. Nada, así como persoa, quería preguntarse que se parecía, por exemplo, ahora que veo o fío das placas, ou da retirada de Cunqueiro, a partir de retirada de Cunqueiro, e despois tamén a autoridade quere facer Madrid Carmena con denominar Plaza, bueno, da Concordia,
isto pon de manifesto entre outras cosas o difícil que é isto de maneira xenérica, a través de normas que pretenden estandarizar situacións. Pois o mellor en Madrid, o Concello é capaz, e para a xente de Madrid parece unha boa xestión que donde pon un triunfo poña da concordia. E acertaron, e deron como momento político correcto, fixeron unha comunicación ciudadana ben levada, e o que parecía que podía ser un follón, pois sale ben, e ocurre. Noutro Concello queren facer o mesmo, polo que sexa, porque hai un erro na estrategia de comunicación, que pega e sale mal. Pois claro, se ti o faz imperativamente elementos tan sensibles, o que faz é dar a sensación de que máis que xustiza, máis que reparar, máis que recuperar a memoria, o que estás facendo é precisamente intentar describirla, porque saltan hilos que non teñen que ver, pero que xenera un ambiente dese tipo de procesos. E o que queríamos evitar con esta lei, nas súas ambigüedades, era precisamente eso, porque sabíamos da sensibilidade do que estábamos a tratar, e por lo tanto interesaba ter un marco e ser flexible. Para que? Pues para que o debate do concreto xenere un debate. Un debate público, libre, sin interferencias de ningún poder público final, que a gente terá que tomar a decisión, por suposto. E a uns les gustará, e a outros non. E o mismo en Madrid, sempre hai que tranquilizar, pero iso é o coste de que a política, de que é o responsable político, ao final decide. Se acerta, o mellor é elegir, con suerte, e se non acerta, pues probablemente estará na oposición. E por isto é unha lei vista desde ese sentimiento democrático, de responsabilidade cidadana tamén, entendendo o público como algo de todos, non da administración. Esa era a perspectiva, cando decía un pouco filosófica, o que estaba por detrás, non? É máis un compromiso cidadano, unha conducta cívica de unha España que vive no século XXI respecto a un pasado anterior, no século XX, que poda, digamos, digerir con naturalidade, sin forceps, este tipo de situacións. Esa era a idea. Eu só quería que nos dixeras, que non o dixeche, porque é verdade. No, eso buscades esos historiadores. No, además é moi fácil, son datas exactas. É poñer en Google a data e xa sabe. Non o decimos. Igual que eu si vos contarei, pero bueno, a de Siciliano, está nun real decreto que non vos recordará por que puxemos esa data e non. Bueno, creo que temos que agradecer con outro aplauso a túa